Benvindos a bordo de Radio Bubina. Velaí o noso ronco son. Velaí a voz que Pondal puxo no himno galego para que atenderan os voces xenerosos. Velaí el ronco son del caracol marino que Pastor Díaz puxo en verso para que Pondal o recollera, para que nos o recolléramos en Pondal, para que Radio Bubina poidera sentir e emitir por todos. Con esta mesma bugina vimos chamar hoxe a cargarse de dignidade. Vimos chamar a unha acción artística popular. Están con nós representantes de todo o Comité de Empresa de Navantia. Estamos apoiados por máis de 30 entidades sindicais, políticas, culturais e sociais de Ferrol. Chamamos a construir un monumento, pero tamén a participar nun acontecemento con música, palabras e radio ouvido. Homes e mulleres equipados con escadas e bridas van a axudar a fixir, espetar ou pendurar as vosas pezas de roupa. Será unha obra efímera, pero durante un tempo mostrará a reixa de Navantia cargada con roupa de toda a xente, cargada de dignidade. Mandan os mercados, desaparece a cidadanía e todos nós estamos aguchados no noso tobo intentando protexernos dende ese corisco, desa marea que nos lambe. Diante diso, temos que dar un paso cara adiante e crear novos símbolos de solidariedade. Ferrol! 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 Cada quen coa súa peza de roupa ta quedar nus, como lles gustaría que estuvésemos. En pelotas. Chamamos a seguir exemplo daqueles traballadores, traballadoras, chaquetas, cazadoras, traxes, uniformes, fundas, buzos, salas, vestidos, camisas, blusas, uniformes, buzos. Na reixa da factoría de Navantia, chamamos a seguir o exemplo, Radio Bugina, chamamos a toda a poboación de Galicia nunha acción conxunta artística popular Ferrol. A crise é a excusa perfecta, carga de dignidade que se sofre. Doe ver como hai sectores do que son os medios económicos, sociais tamén, do poder, medios de comunicación, etc., que axudaron moi pouco a que esta acción, que nos parece unha acción en positivo, que é reclamar traballo para as persoas, reclamar que as persoas non se lles dixe sin casa, a reclamar que as persoas leven unha vida digna, pois o pouco que axudaron a publicitar este tema. Aquel día eu fun a ver a reixa ás 6 da tarde, xa non había ninguén, había vento, o vento movía a roupa, movía as pezas de roupa, e entre o vento, o movemento das pezas de roupa e o color daba a idea que nos queríamos, a idea de un acto singular con unha enorme forza expresiva e moita paixón e moito sentimento. Unha ferramenta de denuncia ante un caos, como en este caso é pois, o que está sufrindo a comarca de Ferrol.
Partíamos de aprender de algo que xurdira alí mesmo, de unha iniciativa popular. Había unhos buzos pendurados nunha reixa. Estábamos aprendendo deles e sinalábamos que aquelo era importante. Pola indignación da crise, o enfado da ciudadanía contra a situación que estamos vivindo. Pois veño e participo porque non é somente que o naval se nos afunda, é que se nos vai ao tacho toda a comarca. Entón isto como abrir un pouco o asunto de que sempre estamos dando a vara co naval, pero hai que chamar aquí a atención sobre que non é o naval, que é a comarca toda, que quen está fastidiado por recortes de servizos públicos é moito peor e cada vez é máis xente que está moi fastidiada. La problemática que hai aquí en la zona de Ferrol, con la falta de trabajo, un 32% de paro, e que está desembocando en unha destrución de puestos de trabajo e emigración al extranjero. Entonces, para unha forma de reivindicar este problema e esta situación en la comarca es mostrar nuestros buzos, nuestras prendas de trabajo. Nós o que pretendíamos de principio era que a problemática de Ferrolterra, que é unha problemática extrapolable a calqueira outra zona do noso país, pero agravada particularmente en Ferrolterra, porque sempre foi unha zona industrial que traspasara as fronteiras de Ferrolterra, nos medios de comunicación que semella non están interesados, aínda que les den a entender que sí, en solucionar as problemáticas máis graves que está sufrindo as persoas deste país. Tense a idea dos traballadores do naval como un sector enormemente conflictivo e que iso condiciona moito o desenvolvemento da cidade e a recuperación da cidade. É certo que os traballadores do naval non teñen medo e iso é algo moi importante nos tempos que vivimos. E é verdad tamén outras cousas que normalmente non se din. Por exemplo, outras cousas que teñen que ver coa súa capacidade, co seu saber facer e con elementos enormemente positivos e constructivos. Hai anos ocorreron cousas que teñen que ver con isto que quero decir. Poucos meses despois do 10 de marzo de 1972, cando foron asesinados Amador e Daniel nos sucesos do 72 en Ferrol, botábase un dos barcos, ou naquel momento, o barco máis grande do mundo. E iso ocurría o mesmo ano. Ocurría as dúas cousas con moi pouco tempo de diferencia. Somos cidadáns e son traballadores que, se se distinguen por algo, é precisamente por defender con enorme dignidade o seu saber facer e a súa capacidade para poder facer o que saben facer ben, que son barcos. Hai pouco, un compañeiro nun artigo en Praza Pública o resumía precisamente reproducindo o título de todo isto. Esta é unha loita digna. A rabia que ten moita xente, a rebeldía que teñen xa o cansanzo de estar aturando unha situación. Sabemos que estamos sendo, por que non decilo, roubados, que se nos está sacando todo, que se nos está sacando o posto de traballo en particular. Comeza toda esta acción por uns monos de traballo que penduran os traballadores de Navantia, sobre todo os traballadores de empresas auxiliares de Navantia, na reixa de Navantia, dos traballadores que están de repente no paro, que quedan sin traballo. Non? Entón, ao pouco, poucos días despois, pois a mí me coincide ter que pasar polo Ferrol, vou ali, vexo aquela imaxe, me parece unha imaxe potentísima, a comento pois con compañeiros e compañeiras da Coruña e comezamos a pensar nesta acción. Unha acción, dende un punto de vista artístico, é incidir a través desa imaxe que eran os buzos. Esa imaxe que trouxe o León. Non? Esos buzos pendurados na reixa de Navantia. Nos entendimos que esa era unha mensaxe que nos debíamos de recoller e potenciar. Non? Sale de Radio Buguina
que é quen nos propón que nos poñamos todos de acordo para facer esa acción singular e sae da imaxinación tamén dos traballadores de Navantia, dos mozos e mozas obreiros que nun acto de rabia e ao mesmo tempo de dignidade sinalaron o camiño. Daí é onde sae a acción. Ferrol! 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 Rol! Rol! Ferrol! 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 Rol! Rol! Un desastre. Se poden destruir máis de 7.000 postos de traballo. Estamos a falar dun sector de que levamos varios centos de anos de aquí en Ferrol facendo barcos. Por tanto, é unha política que se foi levando a cabo pouco a pouco, de destrucción e de desmantelamento dos asteleiros, e isto ten responsables, ten responsables políticos en Compostela, ten responsables políticos en Madrid e obviamente tamén na Unión Europea, non? Incluso países que están denunciándonos son os principales beneficiarios desa situación, non? O acto dos buzos foi espontáneo, pois foi unha iniciativa dos traballadores. E, bueno, pois, despúis de 2 anos de reivindicacións, que xa fixemos de todo, desde denunciacións comarcais hasta, bueno, vamos a encuadrarnos nunha folga, pois, bueno, pois ben recibido sexa. Calquer acto, calquer apoio ás movilizacións dos traballadores, e se lle dá pois outra orientación, pois artística ou lúdico-festiva, pero sempre mantendo o carácter reivindicativo, pois, por suposto, que ben vida sea. A mostra é que ten un respaldo de todas as asociacións sociais, culturais, representacións sindicais, partidos, etc. Entón, bueno, pois, como non pode ser de outra maneira, pois, benvido sexa o que sexa potenciar as reivindicacións dos traballadores. Un tema que, verdad, que nos enche de indignación é que, mentre que para os bancos hai millóns e millóns de euros para financiar o sistema bancario, aquí levamos 2 anos reivindicando que se financie a construcción dun dique flotante, que sería unha ferramenta que a día de hoxe pois, apuntalería no futuro o sector de Carenas, e non damos conseguido financiación para o dique flotante. Entendemos que esta política, esta dirección tamén, solo velan polos intereses dos bancos e non polos intereses das empresas e como consecuencia dos traballadores que vivimos desas empresas. Pois o que estamos reivindicando é justamente pois, o que teria que facer os donos desta empresa, que neste caso é o Estado español, que é dotarnos de carga de traballo. Non só estamos reivindicando eso, levamos 2 anos xa nesta batalla, sino que ademais incluso somos os que poñemos as ideas, non? Por desgracia xa non só vos denegou a entrada a vos o día de hoxe. Por desgracia xa temos precedentes igual de incomprensibles. Non hai moitas semanas solicitamos tamén unha entrada á prensa para que viran a realidade da situación da empresa. Pois tamén a dirección desta empresa tamén tomou a decisión de non deixar entrar aos medios de comunicación aquí. E ao mesmo tempo está establecido pois, unha ruta do sector naval en donde un cidadán da pé pode entrar a ver a fábrica e ao mesmo tempo non deixan entrar á prensa. É dicir, a eses responsables de informar ao conxunto de cidadanía non deixan entrar. Bueno, pois, esta é a política que aplican esta dirección. Bueno, é unha lista máis desas reaccións incomprensibles que toman. Salvo medo, tombando os vencidos, ouven os gritos na noite abafada, xa se nos fosos, vítimas dun freno, e non se esgota o sangue da manada. Sangue se encala con seu asisudo, e que franca e as portas da cegada, escomen tudo, escomen tudo, escomen tudo, e non deixan nada, escomen tudo, escomen tudo, escomen tudo, e non deixan nada. Contactar. De repente, tender esta ponte entre dúas cidades que eu creo que están como un pouco de costas unha a outra, como suele acontecer cando hai dúas cidades tan cercanas, pois resulta que parece que na Coruña se sabe pouco de Ferrol e pode ser, non sei, cambiar no Ferrol pouco de Coruña, me parece que é moi interesante. A mí, a nivel persoal, máis que o efecto da reixa construída, eu empecé a construir a reixa cando empezamos a tratar con toda a xente do Ferrol. Ese trato persoal con sindicalistas, con políticos dunha idade, de outra, máis novos que nós ou máis vellos, que escoitaban as nosas propostas e que dialogábamos dunha maneira cordial e na que todos bogábamos na mesma lancha, foi xa empezar a construir a dignidade colectiva.
Unha das cousas importantes que nós tiñamos que articular para o acto era a unidade. Tiñamos que articular a pluralidade de voces, de imaxes, de empresas, de tendencias políticas, de organizacións, pero tiña que ser unha pluralidade reunida baixo ao concepto e baixo a regla da unidade. Necesitamos a unidade, pero non só que necesitemos a unidade na comarca de Ferrol, é que necesitamos a unidade entre o naval e os sectores agredidos pola megaminería e o comercio e a industria en xeral, e necesitamos a unidade como elemento rector para a loita da maioría social contra este monstro que nos está permanentemente agredindo. A participación era colectiva, pero tamén individual, co cual pois estaba absolutamente aberto a que cada individuo plantexase o que considerara, non, na súa protesta, non, na súa proclama. Alí estivemos Radio Buguina con todos os sindicatos do non só do sector naval, sindicatos do ensino, sindicatos do sector sanitario, bueno, de todos os sectores. Todas as forzas políticas, ou case que todas as forzas políticas, desde logo non as que representan a quen está facendo que sufamos esta chamada crise, que non é máis que unha estafa, asociacións de veciños, asociacións culturais, etc. ¿No? Ver a todas a ese conglomerado de colectivos unidos nunha mesma causa é emocionante. Cercaronme as ondas, que grandes son! Velaquí ven o Ferrol hoxe, o arqueiro remador de todas as illas soñadas. Agarrádevos ben, con Xurxo Souto, ven o mar todo. Compañeros, compañeras, como fixemos hai uns minutos na porta do hosteleiro, berrade conmigo. Ferrol, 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 Rol, Rol, Ferrol. Ferrol, Ferrol, Rol, Rol. Partíamos de aprender de algo que xurdira alí mesmo, de unha iniciativa popular. Había unhos buzos pendurados nunha reixa. Estábamos aprendendo deles e sinalábamos que aquelo era importante, que tiña expresión, que nos conmovera, que estábamos no Ferrol chamados por esos buzos pendurados na reixa de Navantia. Segunda cuestión que a mí me parece importante, creo que eso soubo velo o noso compañeiro Pepe Galán, que se coa participación de moitas persoas podíamos construir unha reixa grande cargada de dignidade, porque na colectividade podía verse a peza de roupa de cada quen. O noso berro podía estar visible e non se perdería na multitude. É unha forma de renovar a nosa indignación. Estamos necesitados de decir unha e mil veces que non queremos esta situación. Foi un momento realmente para min excepcional, non? E foi medrando todo aquilo no transcurso da mañán. Constatei que, entre outras cousas, que ali se deu o ideario, por exemplo, do alemán Joseph Beuys, non? De que proclamaba de que cada persoa é un artista en sí mesmo. Evidente que hai raiva, hai moita carraxe, hai evidentemente sentimentos enormemente mediatizados pola situación de crise e de frustración personal, pero hai evidentemente no medio de toda esa forza, pois hai tamén unha mensaxe de enorme dignidade.
Por que hai que cargarse de dignidade? Eu faría de caso a aquela potente imaxe que creou Luis Seoane nun poema cando estaba exiliado en Buenos Aires. Él estaba vendo que acababa a Segunda Guerra Mundial, que a dictadura de Franco ninguén a iba a tocar, e daquela él decía: "Estou embarcado nunha peneira, mas nunha peneira quero navegar". Creo que é necesario que, sabendo que nos fundimos, bogar con forza, porque si cadra, non nos fundimos. É loitar contra esa fatalidade que nos queren facer creer que é así, que nos temos que mergullar cada vez máis na terra, que non nos deixan resurdir, sair adiante. Si bogamos con forza, tal vez consigamos sair adiante. Porque somos xente digna, e aínda sendo xente digna, temos que demostrar que a xente indigna que nos está intentando enganar, que nos está intentando facer o mundo do revés, que está intentando deixarnos sin nada, baleirarnos como así fixeron os traballadores das empresas auxiliares da Navante que penduran os seus monos de traballo ali, nos temos que demostrar que aínda así, sin dignidade, non nos van a deixar. Precisamente, quizáis sexa o primeiro acto dunha sucesión de eslabóns que non sabemos en que vai rematar, pero evidentemente, mentras haxa motivos, haberá roupa, pezas de roupa na reixa de Navantia. Habría que ver si esta iconografía, chamemos esta imaxe plástica, se podría trasladar a outros lugares. Probablemente sí, habría que pensalo, ¿no? Cada individuo pode recrear e crear, neste caso a través dunha manifestación, a través dunha roupa. A forma de colocar, a forma de dispoñerse, é unha disposición artística tamén, a parte da denuncia. Quer este muro vai a seguir. É un muro que denuncia, que manifesta a vergoña deles e a dignidade nosa. Co cual, este é o comezo. Saiu e seguirá saindo, porque esta é unha acción que non morreu ese domingo. Esta é unha acción que desde un principio está pensada para que se é unha acción aberta continua no tempo. Esas roupas de traballo, esas roupas humildes que nas que está a dignidade toda de cada cidadán, de cada cidadá, conformarán o mosaico máis fermoso, máis duro, máis desgarrador que toca no máis fondo da urdime do noso ser. Ser dun tempo, dunha terra, dixo José Emilio Ferreiro. Este tempo, esta terra chamase Ferrol e conformará esa magnífica, grandiosa, fermosa carga da dignidade. Ferrol! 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 Ferrol!